Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de agosto. Antes de nada, darlle benvidas a todos e a todas despois deste período vacacional que espero que pudesen disfrutar. E vamos a empezar entonces co primeiro punto de orden do día, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van do 2364 ao 2729, un total de 366 decretos. O punto segundo é a dación de conta de información periódica a render ao pleno correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2024. Ten a palabra a Conselleira de Economía. Boa tarde, noite a todos e a todas. Nada, únicamente indicar que o período medio de pago no segundo trimestre é do 2024 é de 38,06 e na información que se lle remiteu a todos os concelleiros e concelleiras detectamos un erro que era que poñía primeiro trimestre cando debería poñer segundo trimestre. Pasamos ao seguinte punto, que é punto terceiro, aprobación se procede das actas anteriores. Vamos a someter a votación a da sesión ordinaria do mes de xullo, do 31 do mes de xullo. Non sei se é unha consideración, senón votamos, votos a favor, unanimidade, excepto a abstención de Rosalía por non estar presente. Pasamos agora ao punto cuarto, que é inicio de expediente para a elección de xuiz ou xuiza de paz titular do Concello de Ames. Ten a palabra o Concelleiro de Economía, de Víctor Fernández, de Administración. Sí, bueno, moi boa tarde a todas e a todas. Bueno, efectivamente, con data do pasado día 22 de xullo, recíbese oficio da Secretaría de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia comunicando a renuncia da persoa que desempeñaba o posto de xuiza titular de paz do Concello de Ames, solicitando ao mesmo tempo que se inicie un novo expediente de elección de nova xuiz ou xuiza titular. Por todo o que antecede, propose ao Pleno do Concello iniciar o proceso, así como aprobar as bases e súa publicación para a elección do novo xuiz ou xuiza de Concello, bases equivalentes, por outra parte, a outros procesos anteriores e que se axustan ao establecido tanto na Lei Orgánica do Poder Judicial como no Regulamento do Consello do Poder Judicial. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Luisa? Novamente, tras a renuncia da actual xuiza de paz, non queda outra que iniciar novamente un expediente para a elección dun novo ou nova xuiza de paz en a liña do que viñamos votando nos últimos plenos e nos últimos expedientes. Anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Alexandre. Boa día a todos e a todas. Anunciar o noso voto favorable, simplemente. Moitas gracias. José Ramón. Boas tardes. Ben, como ben se dixo, é unha renuncia que, lóxicamente, trae como consecuencia abrir un expediente para un novo nomeamento e anunciar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Por parte de Víctor. Vale, sometemos entonces o punto a votación. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é a adhesión á central de contratación da FEGAM por os servicios postais e telegráficos. Ten a palabra Susana. Boa tarde de novo a todos. Os servicios postais e telegráficos estánse prestando ao Concello ao abeiro do convenio FEGAM Concellos, que ten o seu orixe no convenio FEGAM Correos para prestar o servicio postal aos concellos galegos con tarifas públicas. Dito convenio ofrece uns precios moito máis reducidos que os habituais no mercado, ascendendo o importe dos mesmos para o ano 2023 a 28.202,27 euros. Neste momento, a FEGAM comunica que a este Concello a posibilidade de adherirse á súa central de contratación para os servicios postais e telegráficos que se crearon por acordo da Comisión Executiva do 21 de maio de 2024. A centralización da contratación xera aforros que se derivan do aumento da concorrencia como consecuencia das maiores expectativas de vendas dos licitadores e das economías de escala xurdidas da agregación da demanda. Ademais, os aforros derivados da contratación centralizada ao responder a melloras de eficiencia non afectan a calidade da prestación do servicio. Mediante esta adhesión, o Concello beneficiase con esta adhesión a este novo contrato. Abrimos unha primeira quenda. Luisa? Isto é algo que xa se viña facendo e como ben explicou a concelleira, actualmente os servicios postais e telegráficos xa se estaban prestando ao abeiro do convenio FEGAM Concello, xa que nos ofrecen os precios máis reducidos, polo que, aínda que nos gustaría que se explicasen un pouco máis e mellor as condicións desta prestación e que preferiríamos que esta adhesión se levase a cabo unha vez rematada a licitación por parte da FEGAM,
xa que así saberíamos a empresa e as condicións da prestación. Pola nosa parte non vai a ser un problema e anunciaremos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Nati? Boa tarde, noite a todos e a todas. Bueno, pois como o convenio ofrece uns precios máis reducidos que os habituais, anunciamos tamén o noso voto favorable. Gracias. Moi ben, moitas gracias. José Ramón? Sí, ben, como ben se dixo na documentación, se produce unha reducción de costes que redunda nos beneficios dos cidadáns e, además, sin afectar a prestación do servicio, co cal tamén anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Susana? Nada, agradecer aos compañeros da corporación o seu apoio neste punto. Moi ben, sometemos o punto a votación. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é a ratificación do decreto da alcaldía de autorización da quinta prórroga polo prazo de 2 anos da concesión administrativa de xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal Artelleira. Paso a explicarlo eu, como teñen aí na documentación, e xa saben, ademais, no último pleno ordinario que celebramos, xa tamén un dos puntos a debatir era que viña vinculado ao complexo deportivo, que se explicou, é unha prórroga de 2 anos para a xestión da piscina de Bertamiráns, porque a licitación desta vai vinculada coa licitación posterior que se faga co complexo deportivo de Milladoiro e conxuntamente con esta. Aí, nese pleno, xa informamos que acababa a prórroga o día 11 o 9 de setembro e, como en xunta de portavoces, acordamos no seu momento facer un pleno o día 11, que era posterior á data da prórroga, para que ese tempo non estuvese a empresa sin contrato, hasta chegar ao pleno, entonces se fixo unha aprobación ou unha adxudicación da prórroga por decreto pendiente de ratificar dispós neste pleno, que é o punto que traemos hoxe aquí, porque é un punto de aprobación plenaria, como todos e todas saben. Abrimos entonces agora unha quenda de intervencións. Luisa? Bueno, estamos unha vez máis ante unha usurpación de competencias plenarias aprobando por decreto esta prórroga e levantando un reparo suspensivo para intentar así salvar a súa pouca ou nula capacidade de xestión. Unha vez máis van tarde mal e arrastre, como xa se lles pasou o tempo, xa que, como ben di o informe de intervención, a data deste pleno que se fixa así para respetar os períodos vacacionais dos concelleiros e concelleiras xa é tarde. E a data de hoxe non se podería prorrogar un contrato que xa está vencido. Recordemos que terminaba o 9 do 9. Recordemos que, como decía, este contrato tiña como data de finalización o 9 de setembro, data máis que suficiente para haber celebrado un pleno antes, polo que, como dixen antes, mediante decreto da alcaldía, levanta o reparo suspensivo da intervención e decreta, nunca mellor dito, esta quinta prórroga por un período de 2 anos, ademais con as condicións algo irrisorias e nada favorables para os veciños e veciñas, xa que incluso algunhas, como por exemplo os cambios de arena dos filtros, e máis un mantemento con a inversión. Moi ben, moitas gracias. Escarlata? Sí. Bueno, aínda que nós no noso anterior pleno xa trasladamos o noso descontento con que se vinculara a xestión da Telleira ca do futuro centro deportivo do Milladoiro, naquel momento entendimos importante votar a favor para que os veciños e as veciñas non quedaran sen ese servizo. Nesta ocasión, sí que é certo que dende o BNG celebramos que nos investimentos que a concesionaria está obrigada a realizar se inclúan propostas que dende o Bloque Nacionalista Galego levamos tempo trasladando, como son o equipamento da sala fitness e da sala cross e tamén actuacións encamiñadas á mellora e a climatización na sala de actividades dirixidas. Certo é que creemos que todo o tema de climatización, humidade e demais deberá de ser tamén trasladado ás zonas dos vestiarios, pero agardamos que xa que no orzamento do 2024 hai unha cuantía que vai a ser destinada a un proxecto para a Telleira, pois agardamos que o Goberno municipal teña ben incluir este tipo de actuación nos vestiarios tan demandada polos veciños e as veciñas. Moi ben, moitas gracias. Pablo? Bueno, boa noite a todas e a todos. Como xa dixemos no pleno do mes de xullo, esta prórroga que agora vende a ratificación do decreto que foi aprobado o 9 de setembro o 2 de setembro deste ano,
Como xa levábamos dicindo ao longo dos últimos meses, a falta de previsión do goberno municipal iba a facer que pasase iso. Iba a facer que estivésemos nunha situación na que ao millor habería que pechar a piscina da Telleira se non se podía ter unha prórroga do contrato e nin estar adxudicado o novo complexo do Milladoiro. Afortunadamente, aproveitando que na aprobación do expediente se facultou ao alcalde para poder dictar un decreto para as actuacións de trámite que foran necesarias neste expediente, pois se pudo aprobar mediante decreto esta prórroga, esta cuarta prórroga, que en realidad é a quinta. Entón, como para nós o importante é prestar o servicio, seguir prestando, que os veciños de Bertamiráns poidan ter unha piscina municipal, a única que teñen cuberta, imos a votar a favor deste punto. Ben, moitas gracias. Simplemente indicar, como xa ben dixo a concelleira de Escarlata, portavoz do BNG, aclarar tamén que durante estes 2 anos a empresa que xestiona a piscina, vinculado á cantidade xa que inicialmente dentro do contrato, vai ter que facer unha aportación a obras dentro do propio complexo de 128.958 euros, que están xa fixadas ademais, como dicía, como ben dixo Escarlata, que van na renovación do equipamento da sala fitness e sala de cross, actuacións encamiñadas á mellora da climatización na sala de actividades dirixidas e tamén o cambio da área dos filtros da piscina e cambios de espellos do recinto da piscina. Investimento que ten que facer e, ademais, como está tamén no contrato, se non o fixera nesa cantidade, tería que acabar reintegrándoos. Dicir tamén que a intención deste goberno é traer, se é posible, ao próximo pleno a aprobación definitiva do complexo deportivo de Milladoiro para iniciar tamén xa o proceso de licitación, donde xa van recollidos tamén, como está aí, como xa falamos do pleno anterior, non só a construción do complexo de Milladoiro, sino tamén un investimento por parte da empresa adxudicataria de máis d'1 millón de euros na piscina no complexo da Telleira. Abrimos unha segunda quenda. Luísa. Simplemente explicar que, dado que o obxecto do decreto é competencia plenaria, que ademais tiña un reparo suspensivo, pero que é un servicio esencial para os veciños e veciñas, adiantamos a nosa abstención. Moitas gracias. Escarlata. Pablo. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Grupo de Goberno, BNG e Partido Popular. Abstencións. Espacio común. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que van relacionados tamén, os dous van relacionados e van vinculados á piscina da Telleira. Eu fago a proposta, se lles parece, que os debatamos os dous conxuntamente, porque van unidos, e ainda que despois fagamos a votación individual como ten que ser. Estamos de acordo, sí? Entonces, ten a palabra a concelleira Susana. Bueno, pois un ano máis traemos á sesión plenaria a solicitude feita polo representante de Servicio Cultura, Deporte e Recreación, que é a empresa que xestiona a piscina Telleira, donde solicita revisión con arranxo IPC galego dende xullo de 2022 a xullo de 2023 do contrato da xestión desta instalación. Hai un informe do animador deportivo municipal na súa condición de responsable do contrato, favorable á solicitude de revisión do IPC galego de xullo de 2022 a xullo de 2023, no que fai referencia que ascende ao 2,1%. Entón, traemos ao pleno a aprobación desta suba do IPC que afectará as tarifas desta instalación municipal. Moi ben, moitas gracias. Abrimos entonces unha primeira quenda. Luísa. Tanto a revisión do IPC como a aprobación da modificación da ordenanza é algo pactado nos pregos, co cual nada que decir e anunciar o voto favorable. Moitas gracias, Rosalía. Boa noite a todos e a todas. Quero aproveitar, dado o día no que estamos, para felicitar este inicio de curso a toda a comunidade educativa e desexarles, sobre todo os nenos e nenas de AMES, un bo curso escolar. E xa centrándome no que nos ocupa, efectivamente, como comentou a concelleira e a concelleira de Espazo Común, estamos ante un dereito que o contratista ten nos pregos, pero como todo nesta vida, todo dereito ten como contrapartida unha obriga. E imos ver algúns exemplos das obrigas que están recollidas neste prego. Na páxina 25 hai unha obriga de manter as instalacións en bo estado,
Pero, sen embargo, día tras día, os usuarios e usuarias atópanse máquinas fora de servizo, pese a existir unha persoa de mantemento nas instalacións, ou, por exemplo, aulas onde a ventilación é tan mala que no medio da clase de 45 minutos hai que pasar unha mopa para que os usuarios e usuarias non resbalen, ou vestiarios onde por momentos, dada a humidade e a calor, excusas ducharte. Tamén hai unha obriga de prestar un servicio conforme ao horario dos pregos. Respecto disto, neste setembro, os usuarios e usuarias atópanse cunha nova nas redes do xinasio que pon ampliación de horario. E digamos que isto é unha verdade a medias, porque é certo que amplían o horario, porque pasan de abrir das 7:30 ás 7 da mañá, cousa que celebramos. Pero tamén é verdade que recortan o horario de peche os sábados e os domingos. Tamén outra das obrigas, e leo textualmente, porque non me gusta moito unha das palabras que está nesta frase, a realizar un mínimo de 100 prazas de cursos dirixidos a crear programas de deporte popular e para persoas eivadas. Se alguén veu este tipo de actividades que me comente, pero nós non temos constancia disto. Obriga de que o galego como lingua propia do Concello sea a lingua empregada na documentación e en todas as actividades. En numerosas ocasións xa trasladamos ao Goberno exemplos de correos onde persoas que escriben en galego se lle contestan en castelán, pero que máis exemplo queremos que este propio informe que a concesionaria achega ao Concello, que está íntegramente en castelán. Xa vemos o presente que ten o concesionario esta obriga. E sabedes quen é o encargado de mirar por todo isto? O Goberno. Nos propios pregos se indica que exista unha comisión de seguimento para velar polo cumprimento deste prego. Sen embargo, ao noso parecer, isto non se está a cumprir. A toda agora o BNG sempre aprobou esta subida, posto que, como dixemos, é un dereito recollido nos pregos. Pero tamén levamos trasladando en numerosas ocasións ao Goberno estas irregularidades, para que, dado que son eles quen ten a competencia, inicien os trámites oportunos para acabar con estas. En este contexto, en o que os meus compañeiros e compañeiras máis eu nos plantexamos que facer, dado que está claro que o que fixemos a toda agora non foi moi produtivo, posto que as irregularidades persisten. Entón, ao noso parecer, antes de traer esta subida, a concesionaria debería de cumprir cas súas obrigas. Polo tanto, nós non imos a seguir sendo cómplices destas irregularidades e hoxe imos abster. Muy bien, muchas gracias. Pablo. Bueno, buenas noches. Como dijo la concejala de Deportes, no es la primera vez que viene este año, ¿no? No es una actualización por año, sino que este año ya llevamos la segunda. Hace unos meses vino la actualización acumulada de meses atrás. En este caso, como comentabas, es una subida del 2,1%, que es el IPC gallego, y como responde, pues hay también que actualizar la correspondiente ordenanza fiscal, que es lo que se va a hacer en estos dos puntos. Es una previsión que viene prevista en los pliegos, no queda mucho más que acatarlo, es a lo que nos obligamos como Concello, y de no aceptarlo, pues tendría consecuencias para los intereses de todos los vecinos. Por eso adelantar el voto a favor de los dos puntos. Muy bien, muchas gracias. Ten a palabra a concelleira, Susana. Non, nada máis que engadir neste punto. Abrimos unha segunda quenda. Luisa, Rosalía, Pablo. Procedemos a votar entonces. Votamos, como lle dixen antes, os dous puntos de maneira por separada. Votamos primeiro o punto sétimo, que é a revisión do IPC de xullo do 2022 e xullo do 2023 do contrato da concesión da xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal da Telleira. Votos a favor? El Grupo de Goberno, Espazo Común e Partido Popular. Abstencións? Venera. Moi ben, moitas gracias. Punto oitavo, aprobación inicial da modificación da ordenanza número 1 reguladora do prezo público pola utilización do Centro Deportivo Municipal Artelleira do Concello de Ames. Votos a favor? Grupo de Goberno, Partido Popular e Espazo Común. Abstencións? Grupo do Venera. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao punto noveno, que é a moción política do Grupo Municipal do BNG para demandar que a Xunta de Galicia atenda as necesidades técnicas e humanas do PAC e do Centro de Saúde de Bertamiráns. Vai defender o tema Escarlata, o punto. Hola, moi boa noite de novo. En primeiro lugar, vou a dar lectura á moción. O Centro de Saúde de Bertamiráns foi inaugurado no ano 1991, cando o número de habitantes rondaba os 10.000. Xusto ata ese ano, o saldo vexetativo do noso concello era negativo. Dende ese momento, Ames experimentou un constante crecemento poboacional que fai que se consolide como un dos municipios máis novos de Galicia.
As infraestruturas e os servicios actuais teñen que responder ás necesidades actuais da veciñanza mesá, que nestes momentos ronda os 33.000 habitantes. O Centro de Saúde de Bertamiráns está obsoleto e non é funcional, ademais de estar sobrecargado en todas as consultas. Non é práctico nin está dimensionado para a poboación que atende agora mesmo nin a futura que terá que atender. Hai 3 anos fixose unha remodelación do centro que foi insuficiente e que afectou sobre todo a cuberta, a iluminación e a área administrativa. O centro funcionalmente segue a estar como estaba. Un lucernario ineficaz condiciona a operatividade do mesmo. O PAC presenta unha estrutura deficiente, con medios de descanso nada adaptados ás necesidades actuais. Compártense as instalacións co centro de saúde e o mobiliario e os medios para a atención sanitaria están totalmente anticuados. No que o persoal se refire, os medios humanos son totalmente insuficientes. Estaría xustificado sobradamente un dobre equipo de tarde, xa que é o PAC de toda a área sanitaria que ten máis volume de atención, dado que tamén presta asistencia ás persoas do veciño concello de Brión. Mención especial merece a situación do Centro de Saúde ao respecto de pediatría, dado que moitas tardes non se presta este servizo, provocando un grave prexuízo nas familias e unha sobrecarga para o PAC. Sen medios humanos, os materiais quedan baleiros. No pasado mes de xullo, executáronse obras no PAC de Bertamiráns. Estas obras non supuxeron ampliación da superficie existente, xa que se traballou nos mesmos metros cadrados. Tratouse dunha redistribución do espazo que para nada soluciona as problemáticas do PAC. 2 dos baños seguen a estar obsoletos e en condicións totalmente deficientes. Ademais, nos días de calor destes meses de verán, algunha sala do PAC alcanzou os 35 graus, resultando estas condicións prexudiciais para a saúde e o benestar do persoal laboral e das doentes que acoden a este servizo que non se pode prestar adecuadamente nestas condicións. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a aprobación os seguintes acordos. Exixir á Xunta de Galiza o estudo de construción dun centro novo ou ampliación do Centro de Saúde do PAC de Bertamiráns, dando lugar a unha estrutura ben dimensionada e acondicionada no terreo cedido polo Concello, co fin de dar acollida ás novas demandas tanto profesionais como das usuarias e usuarios en relación a poder contar cun espazo digno para fisioterapia, rayos X, nutricionista ou logopeda. Dotación do persoal necesario de xeito que se garanta a atención pediátrica pola tarde no centro de saúde. Un dobre equipo completo de tarde e nas fins de semana no PAC e a inclusión de novas categorías profesionais que respondan ás necesidades da veciñanza mesá do século XXI. Moitas gracias. Abrimos entonces unha primeira quenda. Luisa. Pois unha exposición realista do que acontece no Centro de Saúde de Bertamiráns. Ademais, estas son as demandas que tanto teño formulado o persoal do propio centro como os propios usuarios e usuarias, e así o levan demandando dende fai moitos anos, vendo como non son atendidas pola administración competente, polo que, en todo caso, nos apoiamos completamente esta moción e anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular, José Ramón. Ben, moi boas tardes outra vez. Antes de entrar a valorar o contido da moción, creo que cumpre lembrar algúns datos ao respecto do que se falou na exposición de motivos. A Xunta de Galicia ata agora fixo investimentos por valor de máis de 3 millóns de euros nos últimos anos nos centros de saúde de Ames. Dende logo, todo é susceptible de mellora, pero tamén é certo que os recursos son limitados. Pero creemos que o compromiso da Xunta de Galicia a través da Consellería de Sanidade amosado con Ames que queda fora de toda dúbida. Creo que todos lembramos que en xaneiro de 2020 entrou en funcionamento o Centro de Saúde de Milladoiro con nada máis e nada menos que 2.100 metros cadrados de superficie. Esta cifra resulta 5 veces superior a que xa tiñamos de 414 metros cuadrados. Ademais, supuso un investimento de 2,4 millóns aos que hai que sumar 250.000 euros en equipamento. Isto ascende a 2,6 millóns de euros. Polo que respecta ao Centro de Saúde de Bertamiráns, se fixo unha reforma recentemente consistente en sustituir a cuberta e lucernario do centro co fin de garantir a súa estanquidade. Ademais, abordáronse outras labores de mantemento e mellora co fin de acomodar as instalacións á normativa actual. Se sustituyó a la iluminación por sistemas de mayor eficiencia energética. Esta reforma se fixo por un total de investimento de 307.481 euros.
Esta recente ampliación do Centro de Saúde de Milladoiro permitiu, algo que se di na exposición de motivos da moción, ampliar a capacidade sanitaria do Concello de xeito acorde ao que aumentou a poboación de Ames nos últimos tempos. No que o persoal se refire, e falando de demoras en pediatría, falemos de datos. Temos que falar que as demoras que manexa o servizo son de media entre 0 e 4 días en Bertamiráns, entre 0 e 1 días dependendo do cupo no Milladoiro. Todos os profesionais teñen un número de tarxetas pediátricas menor do que solicita o Ministerio de Sanidade, que é 1000 rapaces por médico. Estamos falando dunha oscilación entre 616 e 967 cativos por médico. En canto a atención de tarde, o PAC ten actividade de tarde e nunca queda o centro sen presencia de facultativo por urxencia debido ao que o PAC e o centro médico comparten edificio. Entón, estes datos creo que hai que poñelos en riba da mesa antes de entrar no fondo da moción, que o farei na segunda quenda, porque xa me pasei do tempo. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Víctor? Sí, moi boa tarde de novo. Pois, bueno, trátase dunha moción que, en definitiva, ven a dar continuidade a unha reclamación que xa prácticamente poderemos calificar de histórica, non? Que tanto o goberno actual neste mandato como no anterior ven reivindicando sobre a necesidade de dotar Bertamiráns dun novo centro de saúde que dé resposta ás necesidades actuais. Algo que non por ser novidoso, pero non por iso non deixa de ser necesario. Por tanto, nese sentido, por parte do Grupo Socialista, evidentemente, vai a apoiar esta moción. A espera neste sentido, como estamos de recibir resposta por parte da Consellería de Sanidade, a solicitud reiterada precisamente para tratar este tema dunha reunión e abordar a situación da sanidade en Bertamiráns. En concreto, xa é solicitada unha reunión desde o 15 de abril do ano 2021, solicitude que se volveu a reivindicar o 19 de xaneiro do 23, e así como o 29 de maio do 24 e o 5 do 24 deste ano contra o novo Conselleiro de Sanidade. Esperemos que se atenda esta petición, que lóxicamente esta reivindicación se materialice canto antes. Moi ben, moitas gracias. Escarlata? Nada, xa anunciar as grazas a Espazo Común e ao Partido Socialista por anunciar o voto a favor desta moción, e ao compañeiro Oulego decirlle que a retaíla de números que nos dou estou totalmente de acordo, non poño en dúbida que se investiu todo eso en este tempo e que todo custou todo eso que comentas, pero a realidade é que a pouquiño que eu son usuaria do Centro de Saúde de Bertamiráns, fun incluso esta mesma mañá, e a pouquiño que vayamos por ali, tanto en calidade de doentes como en calidade de concelleiros ou de concelleiras, pois creo que queda máis que evidente que esos investimentos foron insuficientes. Non é difícil que sexan insuficientes cando estamos a falar dun edificio do ano 1991, cando decíamos tiña este concello a terceira parte da poboación. Entón creo que é algo totalmente indiscutible, como decimos, é unha demanda histórica. Dende o Bloque Nacionalista Galego levamos moito tempo pelexando pola situación do Centro de Saúde en Bertamiráns. Entón é o que digo, que creo que é ir de costas á veciñanza de Ames e ir de costas tamén ao persoal sanitario, porque tanto falemos cos usuarios como coas usuarias como co persoal que traballa ali, que son as que verdadeiramente coñecen a situación do centro de saúde, creo que é máis que evidente e que ten moi difícil a xustificación votar en contra desta moción. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Simplemente comentarlle ao compañeiro Olego que efectivamente foi un gran investimento que se fixo no Centro de Saúde de Bertamiráns, pero para o único que serviu, como así se lle trasladou no momento en que viñeron a inaugurar esas obras, foi para reorganizar a área da administración, dotando así de un pouco máis de espacio, un lavado de cara, como ben dixo tamén o concelleiro, acomodar as instalacións á normativa actual. Como mellor, se non tuveran que acomodar a normativa actual, nin siquiera as houberan feito, quedando sin acometer o que é a accesibilidade do centro. A planta de arriba sigue estando infrautilizada, non hai accesibilidade, e os espazos e o persoal siguen sin ser adecuados ás necesidades do centro. A verdade é que é unha solicitude, como dixen antes, de fai moitos anos, unha demanda que ademais a fai o propio persoal do centro, ademais dos usuarios e as usuarias, e a verdade é que ten moi difícil xustificación o poder votar en contra desta
desta moción. Moi ben, moitas gracias, José Ramón. José Ramón, perdona, encendio... Perdón, entrando no fondo da cuestión, creo que dar os datos que amosan que a Xunta de Galicia fai investimentos e apoia os centros de saúde de Ames non se pode calificar como ir en contra da veciñanza de Ames. Eu tamén son usuario do centro e tamén teño ido tanto como usuario como concelleiro, son plenamente consciente das necesidades. Como dixen antes, creo que en ningún momento dixen que fora a votar en contra da moción, e de feito dixen que todo é susceptible de mellora. Como usuario, como concelleiro, como veciño de Ames, como membro do Grupo Popular de Ames, somos todos conscientes das necesidades que ten o centro de Bertamiráns e precisamente que é o que rematan que é precisamente o que demandan os veciños. Por iso gustaríanos sumarnos a esta moción, se adianto que ímos a votar a favor, gustaríanos sumarnos tamén a petición de cesión dos terreos, que creo que a día de hoxe non están cedidos, é algo que o goberno ten que facer. Con respecto á petición de máis persoal, insistir en que a atención pediátrica está garantizada, se puxen os datos en riba da mesa, pero insisto, todo é susceptible de mellora, o que se está a pedir nesta moción é beneficioso para os veciños. Creo que o beneficio dos veciños por riba de calquera outro interese político ou partidario, creo que o que leva definindo a nosa actuación dende fai moitos meses, un ano e pico, creo que ninguén o pode poñer en tela de xuicio, igual que fixemos fai uns minutos co tema da telleira, para non deixar os veciños sen este servicio fundamental, pois imos a apoiar esta moción e mesmo cos puntos 3 e 4 porque consideramos que é algo beneficioso para os veciños e co cal, pois, como ese o noso interese superior, conta con todo o noso apoio. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Simplemente, bueno, un pouco para incidir xa polo dito por casi todos os grupos, neste caso de BNG en Espacio Común, bueno, efectivamente unha necesidade imperiosa. Simplemente recordar cando se fixo a propia presentación no ano 2021 das modificacións que se iban a facer, que se fixeron no Centro Sur de Bertamiráns por un montante de algo máis de 300.000 euros, xa naquel momento se fixo un certo compromiso por parte da Xunta pois a comentar o estudo sobre a ampliación deste dispensario na capital de Ames. Deo palabras textuais que se foron recollidas na prensa do momento, en concreto a propia xerente da Sanitaria naquel momento de Santiago Arbance pois comprometíase a facer un estudo para unha posible ampliación do centro de saúde. Dito isto, que en concreto foi no mes de marzo do ano 2021, a continuación, pois, por parte da Alcaldía, naquel momento, unha das súas primeiras medidas, no mes de abril do 21 foi precisamente dirixirse ao Sergas, a Xunta de Galicia, precisamente para reivindicar este compromiso e apostar esta ampliación. Como decía, foi un compromiso que temos por parte do Goberno reiterado no tempo, agora se vai a facer aquí por parte da Corporación Municipal, e simplemente deixar, lóxicamente, que isto se materialice e non se dilate moito máis no tempo. Moitas gracias, Escarlata. Nada, ou lego, a veces non está garantizado o servizo de pediatría pola tarde, garantízocho. Só trasladar eso, pero, lóxicamente, trasladarvos a miña alegría porque esta moción saia para adiante apoiada por todos os grupos da corporación, así que moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Antes de someter a votación o punto, gustaríame aclarar dúas cousas, ou unha cousa que se dixo aquí, tamén unhas xestións que se fixeron. Como dixo Víctor, si se reiterou tanto o anterior concelleiro de Sanidade despois desta visita ou da inauguración do ano 21 e a ampliación, se lle reiterou, se lle escribeu ou se lle solicitou entrevista ao novo concelleiro, do cal, ademais, a mí só me queda, polo momento, decir boas palabras del despois do problema que houbera aquel brote que xurdira no colexio de Bentín, e como non tuvemos noticia, volvemos a reiterarlle unha nova solicitude, que eu espero que atendan, porque, ademais, como dixo Víctor, foi un compromiso inicial xa por parte deles de facer un estudo. Creo que é fácil, ademais, de facer o estudo, porque se ve como está. E nesa mesma visita, José Ramón, se é certo que eu lle dixen que tiñamos os terrenos ao lado, ademais se lle enseñaron cales eran, que son os do aparcamento, que lle podemos ceder en calquer momento que o queiran, como si queredes, non hai ningún problema, por si eso beneficia ou axuda, podemos traer a un pleno, non sei se o seguinte dá tempo, pero do mes de outubro, traerlle a cesión dos terrenos, non hai ningún problema, porque ademais o Concello, se estivamos facendo, vendo esa posibilidad, xa se fixeron unhas xestións para non perder aparcamento, no caso de que decidiran facer a ampliación,
de facernos cos terrenos que hai xusto na parte frontal, en frente da porta, estes que están pechados cun seto, esa zona é na hora do Concello, se xestionou nos últimos meses e nos próximos semanas, tampouco quero dar datas, se habilitará como espacio de aparcamento, igual con a parcela que temos na parte de abaixo que fai esquina, se vos dades conta, baixando á esquerda, unha parcela que fai esquina, que tamén é municipal, que tamén se pode usar como aparcamento. Co cal, bueno, a pelota está na súa man, eu agradezco todos os investimentos que fixeron no Centro de Saúde do Milladoiro, que fixeron no Centro de Saúde de Bertamiráns, agradezo tamén as reclamacións do persoal, sobre todo do persoal en xeral, pero sobre todo do persoal do PAC nas últimas datas que motivaron algunhas das obras que fixeron, pero non todas as que solicitaron. E eu só espero unha cousa e confío en que isto vai ir para diante, só espero que non tarde tanto como ao Centro de Saúde de Milladoiro, que era unha reclamación, esa sí que era histórica, e que agora afortunadamente dispoñemos dun estupendo centro de saúde. Procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción? Por unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora aos rogos e preguntas. Rogos, Luís, 1, 5, Grupo Popular, ningún rogo. Luísa, cando queiras. Pois o rogo vai dirixido a todo o goberno e quizáis especialmente ao señor alcalde o rogo que se contesten os escritos que se presentan, xa que a día de hoxe temos varios sin contestar, agradecendo ademais que se conteste o que se pregunte, é dicir, que se preguntamos por peras, por favor non nos contesten que teñen mazás, ou se se preguntan varias cousas, pois que se contesten todas as preguntas que se fan, e non que se contesten unhas, se deixen outras, ou que se conteste o que lles parecen e que eso, ademais, o den xa como unha resposta cando non foi así. Así mesmo, tamén lle pediría que cumpra ca normativa e se nos facilite o acceso aos expedientes cando se solicitan, dereito que, ademais, así ben recollido nos artigos 77 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e no artigo 14 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. E se estou equivocada nesto, bueno, pois que me corrixa o seu secretario accidental ou senón a señora secretaria cando volva das súas vacacións, por non decirlle que, ademais, teñen 5 días para contestar e, en caso de que non se faga, o silencio administrativo, neste caso, considerase como positivo, polo tanto, deberíase dar acceso ao devandito expediente. E xa, por último, rogarlle que estandaricen o procedimento da resposta. Xa levan vostedes máis dun ano gobernando, algúns incluso máis, e temos que seguir sufrindo que se nos contesta as preguntas que se fan por rexistro, unhas veces por GESDOC, outras veces a un perfil persoal, outras veces van sin anexos cando dicen que nos anexaron a documentación. Entonces, por favor, rógolle, atenda este rogo e nos conteste os escritos como tense que contestar. Gracias. Moitas gracias. Carlos? Rógolle ao Goberno cumprir coa adecuación salarial prometida a todo o persoal do Concello, da cal xa hai unha partida orzamentada. Grazas. Moitas gracias, Carlos. Rosalía? Vou a reiterar un rogo que xa fixo un día a miña compañeira Escarlata sobre estes pivotes que están na Avenida da Maía. Non sei se Gustavo ve. Sí. Bueno, pois como xa explicamos no seu día, hai unha orde pola que se desenvolve o documento técnico de condicións básicas de accesibilidade e non discriminación para o acceso e a autorización dos espazos públicos urbanos, onde no seu artigo 29 di, e leo textualmente, os volardos instalados nas zonas de uso peonil situaránse de forma alineada, terán unha altura situada entre 0,75 e 1 metro, un ancho ou un diámetro mínimo de 10 centímetros e un deseño redondeado e sen arestas. Eu non sei vos, pero eu aquí redondeado e sen arestas non o vexo. Entón, rogo ao Goberno que, por favor, cumpra a normativa e retire estes volardos. Moi ben, moitas gracias. Alexandre?
Boa noite de novo. Desde o BNG de AME rogamos que se repoña polo mal estado actual un dos monolitos existentes na rotonda dos Batáns en homenaxe aos homiños de Boi Morto. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. O meu rogo é para o Concelleiro de Medio Ambiente. Trasládanos a veciñanza a necesidade de revisar o estado de saúde no que se atopan moitas das árbores do Pazo da Peregrina. Coméntanos que moitas das especies están a sufrir plagas e desatencións que poden levar á súa morte. Así que, por favor, se poden revisarlo. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Nati. De novo, o meu rogo é para a concelleira da área de comercio para Ana Paz, pois ahora que xa rematamos o Canta con Ames, o Baila con Ames, e que foron uns éxitos rotundos, rogolle que faga o Fala con Ames para ver se podemos atender os problemas dos veciños e veciñas do Milladoiro que se está estes días anunciando na Nacional 550 de que se vai a facer unha intervención e o comercio nos dice que non ten nada de información e que lles gustaría saber. Entonces, pues eso, que fale con Ames. Moi ben, moitas gracias. Preguntas? Grupo Popular. Luisa. A miña pregunta é para o Concelleiro de Obras, é se ten contemplado cambiar as luminarias da Coruxa que quedaron no medio da beirarrúa, quen o vai facer e cando, ou igual que se ten pensado arranxar a parte dos sendeiros medioambientais que quedaron levantados agora ca construción da senda peonil. Vanse cambiar as farolas que están no medio da carretera, vainos a cambiar a empresa, pero non temos data. E a senda están arreglando eles, se é que se refire á nova que están facendo hacia Sar. Sendeiros medioambientales que quedaron destruídos ca senda. Non, esa parte van eles a arranxar. Vai quedar todo unido, non? Nati. Boa tarde. A miña pregunta é para Ana Paz. Unha pregunta que xa fixen no pleno de setembro de 2023, ou seja, o ano pasado, donde decía daquelas, despois de 3 edicións do Cantado con Ames, ahora 4, despois de 2 edicións do Baila con Ames, despois de que pasase por este concello todas as orquestas do país, todo elo, en vez de incentivar a compra no Milladoiro, parece que se dinamitou o comercio. Hoxe, paseando por Rosalía de Castro, hai máis de 20 establecementos pechados. Eso decía o ano pasado. Hoxe hai medio centenar. A miña pregunta, Ana Paz, ten vostede algún plan para que as veciñas do Milladoiro non nos quedemos sin comercio? Adiantando a resposta do ano pasado, era que me iba a contestar por escrito. Espero que non sexa a mesma. Boas tardes a todos e todas. Nati, dicirlle que desde a Consellería de Promoción Económica traballamos todos os días polo comercio en xeral de Ames. Milladoiro, si, vaise arranxar a Nacional 550, vale? E desde a Consellería estamos traballando para facer un comercio máis forte. Solamente dicirche que Baile con Ames será a primeira edición. Porque, claro, debe ser que non vas a elas. Moitas gracias. Escarlata. A miña pregunta é para Gustavo, para o Concelleiro de Obras. Gustaríame que nos explicara por que un camión Iveco que foi mercado, creo que Iveco, perdoa, igual teño errado a marca do camión, pero vaya, falo dun camión que foi mercado en febreiro deste ano e que leva parado xa, creo que xa podo decir uns meses. Gustaríame que nos dixera cal é o motivo. Grazas. Pois varios motivos. Un deles é as vacacións de personal, pero sobre todo o máis serio é polo que decidimos telo parado é porque o personal que anda no camión non ten renovado os CAP e sin o CAP non poden andar co camión. Iso é o que nestes semanas, meses van a renovalo. Moi ben, moitas gracias. Alexandra. Boa tarde de novo. A miña pregunta para a Concelleira de Deportes. Acaba de abrir o prazo para inscribirse nas distintas escolas deportivas. Tiveronse en conta os horarios lectivos dos institutos a hora de programar as actividades das escolas deportivas? Comento porque, por exemplo, hai algún caso no IES de Ames teñen clase os lunes pola tarde ata as 18:20 e hai actividades como o baile moderno que comeza ás 17:30, o que fai imposible que vayan a esa actividade. Tamén pasa en patinaxe que un grupo comeza ás 6 e os lunes en Bertamiráns, que é cando teñen clase pola tarde, e os martes no Milladoiro, que creo que tamén é cando teñen clase pola tarde. Obrigado.
Boa tarde, Alexandre. Nós, cando celebramos o Consello de Deportes, asisten representantes da comunidade educativa e eles nos trasladan as problemáticas que pode haber coa conciliación das horas de salida e de chegada. De feito, no curso pasado, o Centro de Ventinos fixo varias peticións, se modificaron os horarios, cambiando grupos, e, este ano a verdade é que non recibimos ningunha petición de cambio de horario de clases. Nos, en canto nos fan esa petición e vemos viable adaptalo ás clases que temos, porque claro, temos que adaptalas a uns horarios que sean tamén, que se adapten a outras actividades que teñen os nenos ou que non se metan moito na noite, pois nós intentamos cadrar sempre eses horarios, sempre cando prexudiquen o menos posible. Moitas gracias. Rosalía. Ola outra vez, a miña pregunta é para a concelleira de Mocidade. Vou facer un pequeno contexto. No 2019, sendo Escarlata a concelleira de Mocidade, presentábase por primeira vez o Sol por Son, un festival que nacía dunha petición dos mozos e mozas dos orzamentos participativos, co obxectivo de acoller as bandas emerxentes e en galego. O ano pasado, coa chegada do novo goberno, onde o festival quedara programado pola anterior concelleira, estes casi non lle deron importancia. De feito, publicaron o cartel en extremis nas redes de xuventude AMES, cunha nula difusión. Así foi o resultado que tivo o festival. E este ano a concelleira xa nin o levou a cabo. Eu entendo que cada un na súa área realiza as políticas que considera máis adecuadas. Pero querería que a concelleira me explicara os fundamentos para non levar a cabo este festival que, repito, foi proposto polos mozos, cando no orzamento si hai a partida correspondente. Boa tarde, noite a todos e a todas. Entendo que gastar 15.000 euros nun festival para a mocidade, donde na última edición houbo 8 personas no campo da festa, non procede, polo que estes cartos foron invertidos nunha xincana xove, donde si participaron, por exemplo, 90 mozos e mozas. Gracias. Moitas gracias. Carlos. Eu, continuando coa futura humanización do Milladoiro, xa padecendo o tránsito que está habendo xa co comezo do curso, tanto do transporte escolar como as persoas que nos erguemos todos os días para traballar, quería saber se xa se ten previsto ou se xa se contactou coa Xunta para buscar algunha variante ou algunha alternativa do tráfico que vai a supoñer o inicio das obras. Moitas grazas. Lóxicamente non nos corresponde a nós contactar ca Xunta de maneira directa. Si é certo que desde que saleu aprobado o proxecto e se iniciou a licitación e posterior a adxudicación, se lle trasladou ao Goberno da Xunta, a anterior conselleira e tamén ao presidente da Xunta nalgúna xuntanza que tivemos nalgún acto, a posibilidade de sentarnos a falar para intentar mediar nos problemas que hai ou na falta de entendemento co Ministerio de Fomento ou de Infraestructuras. Non recibimos ningunha chamada. De todas formas, as vías autonómicas son públicas. Non é necesario pedirlle permiso a ninguén para usalas. Quero dicir, aquí o que se fixo foi unha reunión esta mesma semana coa Policía Local e co director de obra da empresa que vai executar as obras, onde se estuvo planificando, por un lado, a sinalización e cando se vai a colocar a sinalización e como, e así mesmo tamén por parte da Policía Local se está elaborando un plan de desvío, de aconsellar aos veciños e ás veciñas de Milladoiro e tamén despois dentro da sinalización que manterá o propio Ministerio na súa propia vía, das vías alternativas que vai haber. Se non hai máis puntos, pechamos a este pleno agradecendo a presencia hoxe do secretario accidental de Rogelio, sustituindo a Rosana, e tamén de Monse Candales, sustituindo a tesorera que tivo que ausentarse xa. Moitas gracias.